En Rianxo seguen a celebrarse as festas da Guadalupe. Hoxe xoves a localidade acolleu o tradicional feirón mariñeiro, que transformou o casco antigo da vila no Rianxo mariñeiro de principios do século XX. O paso dos anos converteuse nunha das citas máis agardadas das festas. A feira logrou reunir a centos de persoas, tanto veciños como a visitantes, que percorreron as rúas entre artesáns, artistas e moita música. Pero ademais dos numerosos postos nos que se ofertaban todo tipo de produtos artesanais, o feirón acolleu tamén diversas actuacións musicais e espectáculos, que animaron máis se cabe o xa de por sí ambiente festeiro. Mañá as festas da Guadalupe chegarán ao seu remate. O broche final será, como é costume, a tradicional cantata da Rianxeira, a partir das 2 da madrugada na Praza Castelao.